Hoxe exerzo de anfitrioa para ensinarvos a miña vila. Benvidas e benvidos a Vilagarcía de Arousa. Na nosa primeira parada imos coñecer a dúas persoas moi vinculadas á historia do ferrocarril galego. Xoan, ti traballaches máis de 40 anos no ferrocarril. Aquí tivemos a sorte de ter a primeira liña de tren. Claro, esta estación e a de Cornes en Santiago son o berce do ferrocarril galego. E ti toda a historia a recolles neste maravilloso libro. A maioría deles son ratos curtos, están todos relacionados co primeiro noso ferrocarril. E falando de historias, Minuca ten unha que pode contar de primeira man, porque ela é neta do que levaba este tren Carril Cornes. Como lle chamaban o tren? O tren de Varela. E por qué? Pois porque el era Varela. El salía de aquí en unha hora, pero viñan as de Villajuán, as pescas, as que vendían o café co contrabando, e el conocías a todas. Entonces, se lle faltaba unha, el non se movía de aí. El sempre lle buscaba unha avería. A el buscaba averías para agardar pola xente que chegaba tarde a coller o tren. Decía que tiña avería, o tren non tiña avería. Decía o el. Foi expedientado 2 veces precisamente por ese motivo. Esta era a súa máquina. Que bonita, Que conduceu toda a vida. Ei, Erea, que tal? Ai, que tal o profe Quique? Mira, xusto pillasme lendo esta placa porque penso que me atopo nun dos lugares máis importantes da cultura vilagarcía, non é así? Pois claro que sí. Que che parece se imos dar un paseo e contache un pouquiño sobre a historia deste lugar? Feito, imos. Vamos. Ese edificio era o edificio da antiga imprenta Celta, que lugar onde no ano 1947 se imprimiu a primeira edición de Cómaros Verdes dun exemplar así e que todos e todas coñecen que esta é a primeira edición dun libro en galego na nosa lingua nun momento no que se represaliaba a xente por falar o noso propio idioma. Eu penso que esta visita ben merece unha foto de recordo, non? Home, aí temos que quedar. Sorrí. Como a cada fin de semana, Vilagarcía enchese de competicións deportivas. Hoxe vou vos contar unha anécdota do deporte vilagarcián. Sabíades que o CB Vilagarcía foi o primeiro clube da historia de España na que os nenos e nenas xogaron de rosa para romper cos estereotipos de xénero? Xa metes a mesa preparada? Xa, un pouquiño. Que luxo, Moncho, estar no lugar máis emblemático de todo o Carril, de todo Vilagarcía, porque cantos anos levas neste restaurante? Neste restaurante levamos 33 anos. E que ten de especial a comida de Casa Bóveda, que tan coñecida é no mundo enteiro? Pois ten de especial que todo é especial. Todos os días veño aquí. Isto é a miña vida. Estas ameixas son de Carril. Ameixa babosa de Carril a Mariñeira. Este é o plato estrela de aquí. Podo coller unha xa? No, unha non, 2, porque unha sola nunca. 2.